Situada na provincia da Coruña, a cidade de Santiago de Compostela aséntase entre o Monte Pedroso e o Monte Viso, circundada polos afluentes Sares Sarela. É a capital de Galicia, a sede da arquidiocese, do distrito universitario e do partido xudicial, ademais de constituír un dos principais centros culturais do país. Santiago de Compostela foi declarada en 1985 Patrimonio Cultural da Humanidade pola UNESCO, ao considerar que a súa beleza urbana e a súa integridade monumental engadíanse aos profundos ecos da súa significación espiritual como santuario apostólico e destino do máis importante movemento religioso e cultural da Idade Media, a peregrinación polo Camiño de Santiago. A 10 minutos andando da Catedral de Santiago, atopamos o Seminario Menor da Asunción, en fronte do Parque de Belvís, que ofrece maravillosas vistas ao casco antigo de Santiago. O Seminario Menor data de 1953. Na actualidade, o Seminario Menor a Asunción de Santiago de Compostela funciona como seminario, colexio e como albergue para peregrinos. O Seminario Menor pretende proporcionar aos seminaristas, nenos e adolescentes que manifestan tales indicios de vocación ao sacerdocio unha formación integral adecuada, ofrecéndolles os medios necesarios para a súa maduración educativa no crecemento humano, cristián e especificamente vocacional. No Seminario Menor pódense cursar as distintas etapas do ensino secundario obrigatorio, ESO, e tamén do bacharelato polas vías LOE de Humanidades, de Ciencias Sociais e de Ciencias e Tecnoloxía. Primeiro van encontrar un clima de traballo. Si queren estudiar, este é o sitio. Van a encontrar unha vida organizada, donde está todo reglamentado, eso axuda moito ao rapaz, non se dispersa. Hai un tempo en que ten que estar estudiando, que non pode estar pola rúa ou chamando por teléfono aos seus socios de comparsa. Iso axuda moito, non? Porque non é só asistir ás clases, sino que hai un traballo personal que se cuida moito aquí, a cultura do esforzo, que chamamos. Logo vai encontrar, evidentemente, un bon centro de formación humano, cristiana e, por suposto, vocacional. O sea, intentamos que formar en valores, e valores cristianos, claro. Para iso somos o seminario de diócesis. Si podes estar interno, medio pensionista ou externo. Eso, pois, depende do que cada un busque, depende do curso en que este. O sea, normalmente nos primeiros cursos, pois, non cuidamos tanto isto, non? Pero nos cursos maiores, sí. O sea, o internado é para aqueles que un pouco están máis achegados a unha posible vocación ao sacerdocio. No Seminario Menor de Santiago de Compostela, o día a día é tranquilo. O bo ambiente e o compañerismo respíranse en cada recuncho deste fogar, no que estudantes da ESO e bacharelato, seminaristas e sacerdotes conviven a diario. Un día a día levantámonos ás 8 menos cuarto, aseámonos tal,
baixamos a rezar as laudes, despois desayunamos, temos clases de 9 a 2 menos 20, despois comemos, temos o noso tempo libre, deporte ou actividades, calquera cousa. Despois, algún día temos clase pola tarde, de 4 a 6 menos 20, outro tempo libre, temos as nosas horas de estudio, e despois temos a Eucaristía, ás 8:15 por aí. E despois cenamos, o noso tempo libre tamén, futbolín, actividades, e despois temos outra oración as completas á noite. O Seminario Menor da Asunción constitúe unha auténtica comunidade educativa, eclesial e vocacional, composta de formadores, profesores, seminaristas, familias e demais persoal que día tras día colaboran na formación destes rapaces. O Seminario Menor pretende potenciar unha formación integral adaptada ás idades e circunstancias dos mozos, unha educación diferente, personalizada e baseada sempre na religión católica. Hombre, lo mejor, pues yo creo que ante todo es la convivencia con los chicos, ¿no? Pero la convivencia no en el sentido de pasar unos días compartiendo sin más, ¿no? Sino sobre todo la oportunidad pues de ir avanzando juntos pues en este camino de la fe, ir juntos descubriendo pues a un nivel sencillo pues cómo es Dios, que todo eso pues vaya acompañado de la formación académica, la convivencia diaria del centro. Creo que la gran diferencia con otros centros es la preocupación que tenemos por los alumnos, sí, es un poco lo que decías. Sí, que es cierto, sí. Yo también lo viví como alumno y la diferencia es que cuando llegas aquí dejas de ser un número, un expediente o alguien que va por clase y eres tú, ¿no? Te conocen todos los profesores con nombres y apellidos, conocen a tu familia y eso por una parte te asusta, pero por otra parte te sientes como parte de algo y eso en la adolescencia creo que es muy importante porque no estás solo, sientes que además de tus compañeros tienes el tutor o tienes los profesores, el orientador o orientadora y no estás solo, esa es para mí la gran diferencia con otros centros. Eu diría ya eles, os rapaces que queiran un tipo de educación distinta, de valores, de un ambiente familiar, e se eles queren realmente cambiar a súa vida sin importar absolutamente nada o que fixeran ou o que foran, senón preocupados polo que queren chegar a ser ou chegar a facer, pois que aquí paga a pena, aquí van a encontrar o ambiente necesario para poder crecer como persoas e para poder, digamos, aproveitar todas aquelas cualidades que teñan. Una de las cosas que a mí me gustó desde que entré es el equipo de profesores, el que eran pocos niños, una familia, y eso como que se veía en todos, desde la dirección, a la preocupación de don Manuel, de los tutores, y eso quieras que no se traduce en un estilo de educación, en una preocupación constante, es otra de las cosas. Muchas veces los padres que te preguntan, bueno, yo estoy preocupado, es que viene interno, y yo creo que es lo mejor que le puede pasar a un adolescente, sobre todo porque, bueno, pues algunos pasan por edades y situaciones complicadas y aquí se encuentran pues con gente con la que pueden hablar, que no son sus padres, no es la familia, te dan otro punto de vista y como que estamos todos a lo mismo. O sea, muchas veces incluso la queja, me han dado muchas veces la queja a los propios alumnos, es que todos son muy pesados, es que todos que estudie, que no sé qué, que no sé cuánto, como que sin quererlo, pues yo creo que desde el que está en portería es esa preocupación de que las cosas vayan bien, de que el curso salga adelante, de que salgan preparados para la vida. Es un lugar en el cual uno debe de estar abierto a descubrir qué es Dios, qué es lo que te pide Dios. Y a partir de ahí que tengan la certeza que aquí van a tener todos los medios necesarios para que puedan ir creciendo académicamente, humanamente, espiritualmente, en todos esos sentidos. De hecho, a veces te encuentras con muchos chicos pues, que llegan en una situación pues, académica bastante floja o humanamente también bastante floja y como ves que poco a poco van dando pasos en los que uno a veces pues, queda sorprendido porque no se espera que den semejantes pasos. Os mozos que acoden ao Seminario Menor son mozos normais, coa problemática habitual e as ilusións de calquera rapata a súa idade. No Seminario Menor se pretende crear un clima no que resulte máis fácil vivir e madurar conforme ao Evanxeo
nunha educación integral cristiá. Son moitos os xóvenes aos que o Seminario Menor lles cambiou a vida. Aquí atoparon grandes compañeiros, persoas incribles, se achegaron máis a Deus e, sobre todo, aumentaron a súa fe. O trato con Dios e tamén cos compañeiros, clase, porque convivimos todo o tempo con eles. Compañeros e amigos. Os compañeros e os profesores. Naceu no verán, así como de súpeto casi, de repente, gracias ao meu párroco e máis a un veciño meu tamén me axudou moito en viñar para aquí e tal, para seguir estudiando e a ver se entraba a vocación. Sí, bueno, de un día para outro tamén foi porque o meu veciño ordenouse fai pouco este verán, fun á primeira misa del, gustoume e tal, e ese mesmo día chamoume máis a tirar para diante, a seguir estudiando e a decidirme a vir ao Seminario Menor. Antes na casa, chegaba a casa e tiraba os libros e xa non os collía hasta o día seguinte e aquí tiños que collelos xa e estudiar, poñeme diante deles a estudiar. Estudiamos máis, aprendemos máis a clase, a probar o curso. Se estudia máis ao día a día. Aprendes valores que en outros centros mellor non se aprenderían. Valores como estar máis cerca de Deus, unha educación moito mellor, máis aprendida, tratar aos demais máis correspondidamente. Ao principio, si non conoces a nadie, o sitio é moi grande, pero despois é todo moi fácil. As horas de clase, estudo e recreo mestúranse cos momentos de oración que non faltan no día a día destes xóvenes. O Seminario Menor acompaña aos mozos no seu crecemento como persoas, os educa, os guía e os forma na relixión católica, creando desta maneira uns piais básicos nos máis xóvenes que perpetuarán para sempre. Aquí os rapaces encontran unha familia, un fogar e, ademais, un lugar de crecemento, formación e aprendizaxe. No seminario se educa aos xóvenes humana, espiritual, comunitaria, apostólica e intelectualmente. É unha familia onde nos axudan, están sempre a preocuparse por nós e a ver se nos vai todo ben, e que queren o mellor para nós. Somos un centro muy familiar, muy cercano. Claro, los chicos conviven aquí con nosotros día tras día. Llega un momento en el que a veces a lo largo del curso te ven más a ti que a sus propios padres y eso pues va creando una familiaridad tremenda, ¿no? Pues estás con ellos, es que, por poner un ejemplo, es que me acabo de lastimar en el pie, me puede poner aquí una tirita o mire, puede ayudarme con estos deberes o vienen a comentarte sus preocupaciones. Eso es un ambiente totalmente familiar. Sí. Os titores, os compañeiros, xa a levar xa aquí moito tempo a vernos todos os días, pois xa é como unha gran familia. A Igrexa, coa institución dos seminarios menores, toma baixo seu especial coidado, discerniendo e acompañando estes brotes de vocación sementados nos corazón dos raparigos. Deus segue chamando tamén a nenos e adolescentes a quenes elixiu dende o seo materno para colaborar no seu proxecto de salvación. Os membros da familia, ensinados pola palabra de Deus, confortados cos sacramentos e os auxilios da graza e irradiando o espírito do evanxeo, veñen a ser unha pequena porción viva da Igrexa. Os pais son o reflexo, os guías e os ollos dos fillos. Dende o Seminario Menor, destacan a importancia da familia cristiá, a necesidade de educar aos fillos na relixión católica e a obriga de que os pais apoien aos seus fillos
cando estes deciden ser continuadores da palabra de Deus, converténdose así en sacerdotes. El problema es muy complejo. Nuestros niños y nuestros jóvenes tienen y viven situaciones muy difíciles, ¿sabes? Porque basta que uno diga que quiere ser sacerdote para que todo se vaya en contra, todo lo tenga en contra, su familia, su entorno, los profes. Yo algunas veces a los niños, cuando me dicen que tienen vocación, ¿sabes lo que le digo? Cállatelo. Eso es un secreto entre Dios y tú. Cuando tenemos que utilizar estos recursos, significa que nuestra sociedad está enferma. O problema vocacional é problema de familia, evidentemente. Se a familia pois non orienta, se a familia non aprecia, por exemplo, o sacerdocio, se a familia ten medo de que algún fillo deles, un neno ou unha nena, pois se meta cura ou se meta monxa, pois entonces estamos mal. Pero entonces, claro, uno non entende como se chaman cristianos, porque un cristiano pois ten que estar aberto ao que Dios queira, non? Si, bueno, vai un polas parroquias e di, a ver, canto usted está no seminario, a ver se nos mandan un cura para cá. Eu suelo preguntar, cantos seminaristas hai desta parroquia no seminario? Porque, claro, se queren curas, pero as familias e a xente cristiana non colabora tamén a isto, non sinte como un problema, é unha necesidade que temos que solventar entre todos, malo vai a cousa, non? O arcebispo é moi fácil pedirlle curas, pero de onde o saca? Teñen que salir das familias, teñen que salir das comunidades, dos grupos de catequesis, desos sitios onde teñen que salir os futuros curas. Pois a familia cristiana é importancia total, porque é na familia onde naces e é moi importante desde o punto de vista da fe, como é tamén para todas as demais cousas da vida. É dicir, sobre todo na nosa Galicia, as persoas formamos parte da familia tal, somos de cas, e o que sea, non? O apodo da casa, e polo tanto eso márcate, sitúate dentro da propia aldea, dentro da parroquia, dentro do entorno social, e eso dache uns valores, dache un xeito de ver e interpretar o mundo, e por suposto tamén desde o punto de vista da fe, pois dache pertencer a unha fe. A inmensa maioría de nós, eu polo menos personalmente, son cristián e non cambiei, pero non son por decisión persoal, son porque nacín nunha familia cristiá que inmediatamente me bautizou, que inmediatamente me incorporou á igrexa e que logo despois me obligou, e hai que dicilo así, a ir á catequese, a formarme, etc. E que logo despois, pasando os anos, eu libremente pois mantívenme na igrexa, pero que é todo a familia a que te sitúa tamén, por suposto, na fe. Un pai busca o mellor para o seu fillo, sempre. Quere que o seu fillo teña o mellor. E cando unha profesión, unha vocación non ten digamos, o respaldo social de ser algo moi valorado, senón máis ben todo o contrario, non? De ter pois unha chuvia constante de cuestións negativas, lóxicamente, se algo é negativo, non o queres para o teu fillo. A clave está en nós, non? Está nos que respondemos positivamente a esa vocación de ser capaces de transmitir á sociedade que paga a pena, que é positivo e que é pois un regalo, non? Ser eso. Por lo tanto, a familia non ten culpa, a familia busca o mellor para a súa familia. O Seminario Menor pretende formar persoas, axudarlles a crecer espiritual e culturalmente. Unha das ventaxas deste centro é que a educación é 100% personalizada. Formadores e profesores desvívense cada día polos alumnos, loitando en cada momento para que todos reciban a mellor formación en todas as dimensións da vida. Elisa é parte indispensable deste centro. Ela encárgase da cociña. Din que experta en postres, cada día coida con esmero e cariño o momento da comida. Pues el lomo a la plancha y arroz a la cubana. Menestra, de primer plato, me acordaba. ¿Es complicado cocinar para tantos o...? Para mí no. Llevo muchos años aquí. Pues nada, tienes que calcular. Tienes que calcular las medidas y calcular para cuánto da un kilo de arroz, por ejemplo, lo que estoy haciendo hoy, para cuántos chiquillos y al final terminas ya con el cálculo hecho.
Cando se lle pregunta polas preferencias dos alumnos e os formadores, ela o ten claro. Algunos de los que están por aquí tienen preferencia por el postre. Y los chavales, pues también, bueno, lo que es de todos los chiquillos, patatas fritas, filete, pechuga de pollo, muchas cosas, pizza, todo eso me encanta. Y no es por echarnos flores ni por echarle flores a las de la cocina, que nos estamos metiendo con ellas constantemente, pero yo creo que de todo Santiago es donde mejor se come, y con diferencia. Dicho por los propios chavales que vienen de otros centros. Yo soy el de la última parte, el de los postres. Yo creo que cualquier postre que hacen aquí casero está buenísimo. Esta semana nos estuvieron chantajeando con el flan de café, que les salió genial. O camiño do seminario é longo. Son moitos os esforzos, os empeños e as ilusións de innumerables sacerdotes e formadores que ano tras ano, mes a mes, segundo a segundo, loitan por dar un fogar aos máis novos onde poder formarse nunha educación baseada na relixión católica. Pois son tempos totalmente distintos, non? Por exemplo, vamos a ver, era moi difícil antes falar con un rector, falar con un formador, tiñámoslles moito, non sei se respeto sin medo, as dúas cousas, non? Hoxe, pois, a calquer momento entra un rapaz aquí, entra no comedor noso, cóllenos polo pasillo, hai unha cercanía distinta, non? Os tempos son distintos e isto tamén. O cual non quere dicir que non haxe quizá o mesmo respeto, moito máis confianza, moito máis cercanía, conocémonos. Nós conocemos máis a eles e eles conocemos máis a nós, e iso tamén é bom. A capela do Seminario Menor convértese nun lugar de encontro con Deus, de oración e meditación, nun recuncho clave para todos os alumnos e formadores deste centro que a diario se achegan a Deus. Deus é o centro do seminario, o encontro diario con El na oración, na escoita da súa palabra, e na celebración e adoración eucarística son a fonte e o culme da vida dos seminaristas. Bueno, la oración en lo que es la vida del seminario está estructurada con sus tiempos, pues por la mañana antes de ir a desayunar ya tienen su ratillo de oración, tienen la Eucaristía diaria, a la noche pues completas, luego muchos aprovechan pues para hacer un ratillo de oración a lo largo del día, sus celebraciones penitenciales, hay muchos momentos, ¿no? Pero sí que insistimos mucho en que todos esos momentos no los pueden vivir como una actividad más que toca, sino que tienen que descubrir en cada uno de esos momentos como es una oportunidad de entrar en un diálogo personal con Cristo, en el cual a veces pues, podemos caer en ese fallo de que lo hagamos por rutina, pero que debemos de siempre intentar purificar y vivirlo en plenitud. O día a día no Seminario da Asunción de Santiago de Compostela é intenso. A vida dos seminaristas menores está chea de momentos felices nos que Deus é sen dúbida o protagonista. A vida dos seminaristas menores e dos formadores e profesores non remata aquí. As horas do día dan para moito. Anécdotas, momentos de oración, clases, Eucaristía, charlas co director espiritual, dúcias de actividades, momentos importantes e intensos que cambiaron e seguen cambiando as súas vidas. Pero esta será outra historia que descubriremos o martes que ven. Yeah.
quere que visitemos a súa parroquia, apetécelle que coñezamos o seu párroco, pois non o dubide, póñase en contacto con nós a través do teléfono 981 55 83 46, 981 55 83 46. Tamén pode escribirnos ao correo electrónico parroquias@populartvgalicia.net. Ou se o prefire, pode deixarnos unha mensaxe no Facebook do programa.